A contorna do Pazo da Crega comeza a prepararse para o regreso da Festa do Viño de Barro. Tras o parón obrigado pola pandemia, a vila recupera uns festexos que mesturan actividades culturais, deportivas e sociais coa promoción do viño. Moita música, outro tipo de actividades lúdicas e culturais, e vaise poder atopar coa sardiñada e cas orquestas de rigor. A festa comezará o xoves coa festa infantil e con actuacións musicais pola noite, pero os días propios das festas terán lugar do venres ao domingo. O día que inicia realmente aquí o certamen Rías Baixas e que se fai a inauguración formal da festa o venres a partir das 9 da noite, coa o pregón, a actuación de son das tabernas e as verbenas. E logo o domingo será o día grande con máis música, de charanga, de grupos de danzas, grupos de música tradicional. Ademais da parte social e cultural, a Festa do Viño de Barro tamén conta coa parte da promoción dos viños. Os viños divídense en dúas partes. Un é os premios aos viños de colleiteiro, que son os que non podemos comercializarnos, e outro é o certamen Rías Baixas, onde se presentan alrededor dunha dúcia de adegas para eses premios que se van a dar, e ao mesmo tempo eses viños se poden degustar aquí na festa, non? A entrega de premios e a cata definitiva terá lugar o domingo. A festa tamén garda o seu espazo para os viños do concello. Evidentemente, dentro das 12 adegas de Rías Baixas están as 4 de Barro, que son as primeiras que sempre nos presentan os viños, e son as que os xoves pois terán un protagonismo principal, porque só teremos esas viño das adegas de Barro os xoves, ese día previo, pero si forman parte tamén do número de adegas que estarán aquí para o concurso. A programación complementase con eventos deportivos como un campeonato de tenis e outro de fútbol, organizados polos clubs da vila.